Na idade contemporánea estudamos a Pablo Picasso e os seus períodos azul, rosa e cubista. Tamén coñecemos outros estilos, como o impresionismo e o surrealismo. Outros pintores cos que traballamos foron Dalí e Kandinsky. A partir dos cadros de Kandinsky realizamos os nosos cadros. A arte abstracta é un pouco difícil para entender, porque non aparecen persoas, animais, obxetos ou paisaxes como nós os vemos. usan moitas cores, aparecen moitas formas, pero non semella ter sentido. A arte abstracta é un pouco rara, pero gústanos moito.